Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, terra que te dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, office you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, terra que te dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, office you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Terra delle ser, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, terra que te da tempo de nacer, está ya pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra delle ser, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, déjate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. La Liga Minibásquet Femenina de Segunda División, Montrove. Fue entregado el trofeo de su campeón. El presidente de la Federación Galega de Baloncesto, Julio Bernández.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, terra que te dá tempo de lecer, está ya pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar.
Benvidos todos os asistentes a esta fase final da Liga Especial en categorías mini de segunda división femenina, masculina e femenina, que se celebraron na actualidade da Estrada, organizadas pola Federación Galega en colaboración co Concello da Estrada e o Club EDM Estrada e a Secretaría Xeral do Deporte da Xunta de Galicia. Agora, para poder enviar os saludos aos participantes, imos solicitar a presencia do alcalde da Estrada, Gonzalo Douzao, o presidente da Federación Galega, Julio Bernardes, o presidente do EDM Estrada José San Martín, o concejal de Deportes, Ismael Pena, e o concejal de Nuevas Tecnologías, Manuel Magarín. Primeiro, imos facer entrega dos diplomas aos árbitros que finalizan o curso da SGAR. Seguimos coa entrega dos agasallos aos árbitros oficiais das finais.
agora imos pasar a entrega dos avanzados das fases finais das categorías mini de segunda división masculina, pre-mini feminina e mini de Liga PGB de primeira división. Subcampeón, segundo clasificado, mini segunda división masculina, Compañía de María Vigo. Vai entregar o trofeo de subcampeón o concejal de deportes Ismael Pena. Segundo clasificado, pre-mini femenino, Mulleredo. Vai entregado o trofeo do subcampeonato pre-mini femenino a Alfonso San Martín, presidente do EDM a Estrada. Segundo clasificado, mini masculino de primeira división, Novo Vázquez. Vai entregado o trofeo o concejal de Nuevas Tecnologías, Manuel Magariños. Campeón mini masculino de segunda división, Encino. Vai entregar o trofeo de
Deportes, Ismael Pena. Campeón da Liga CCB Tremini Femenino, Celta. Hay entregado un trofeo de campeón al presidente de la Federación Gallega de Baloncesto, Julio Bernardes. Campeón de la primera Liga CCB mini masculina, Estudiantes Lugo. Vai entrega do trofeo de campeón o alcalde da Estrada. Moitas gracias a todos os participantes e sobre todo ao público. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.